Alumnos del Ateneo, yo estoy especialmente agradecidos de que estén aquí con este día esplendoroso de mayo, que no contábamos con él. Por eso tiene aún más mérito la presencia. Hoy vamos a hablar de educación, y yo como docente tengo que decir que es un momento especialmente crítico, delicado para toda la enseñanza. Tenemos encima una nueva reforma, la LOMCE, o conocida también por el nombre del ministro, Ley Wert, que es como una amenaza que tenemos ahí, una amenaza real. El año pasado ya se implantó en primaria y para el curso que viene en secundaria. Y esto nos lleva a pensar también, haciendo una pequeña revisión histórica, yo me atrevo a hacerla al lado del profesor de Historia de la Educación aquí, resulta que es la cuarta ley educativa en la historia de la democracia española, cosa que parece desde el punto de vista una barbaridad. Y todos los docentes y la comunidad educativa vivimos en una cierta incertidumbre normativa, porque cada cierto tiempo nos están cambiando las leyes, la ley marco de educación. Parece que los partidos políticos, una vez que están en el poder, tienen que dejar su impronta en una ley educativa. Yo creo que esto debería darnos una reflexión, creo que todos estaríamos de acuerdo, de un pacto de Estado o un consenso, como queramos llamarlo, para que la educación salga un poco de la discusión política y se establezca una ley que dure al menos una generación, al menos mi opinión sería esa. Porque en la transición teníamos en vigor la Ley General de Educación de 1970, de Villar Pagasí, que introdujo un gran cambio, que fue lo que se llamó la EGB, la Educación General Básica, hasta los 14 años, obligatoria, y a partir de ahí se creó lo que se llamó el BUP, Bachillerato Unificado Polivalente, se crearon la FP1 y la FP2, un COU. Esa ley duró hasta el año 90, que se puso en marcha la LOCSE, por el gobierno socialista. La LOCSE es del 90, aunque toda su puesta en marcha fue a lo largo de la década de los 90, la generalización fue el año 98. Yo en el año 95 di clase todavía de una LOCSE experimental. Después vino el gobierno de Aznar, del PP, y hubo un intento de otra nueva ley, se llama LOCE, de una ministra, se llama Pilar del Castillo, no sé si os acordáis, que no llegó a ponerse en marcha por las elecciones de 2004 cuando ganó el PSOE. Antes comentábamos, Antonio y yo, que pues deseamos un futuro parecido a la LOMCE, no sé si va a pasar así. Después vino otro gobierno socialista, el de Zapatero, y puso en marcha la LOCSE, y ahora nos encontramos, unos pocos años después, otra nueva ley. Esto nos da una idea de que esta inestabilidad normativa a la que me refería antes, y yo creo que es algo que se debería corregir. Y en particular, hablando de la LOMCE, es un cambio radical en muchas cosas, porque por ejemplo en lo que es la secundaria, pues aparece la FP básica, que hace que los niños a partir de los 13 años tengan que ya enrutarse, por decirlo de alguna manera, hacia la FP o hacia el bachillerato. Aparece dos títulos de ESO diferentes, una ESO académica que daría acceso al bachillerato, una ESO profesional, que daría acceso solo al FP. Es decir, sería como volver al EGB 2 años atrás, pero ocultando un poco. Aparecen las revalidez, otra vez, cosa que nos recuerdan los que estuvimos en los años 60, el examen de ingreso, la revalidez de cuarto, la revalidez de sexto, los que tenemos así más desde el primer año, pues recordaremos todo eso. El título que antes de la ESO y del bachillerato, que antes se daban en los propios centros, ahora se dan unos en los tribunales. No se sabe todavía quién va a formar esos tribunales, quién va a dar esos títulos. Hay una enorme incertidumbre en ese aspecto. Ya cosas más concretas, se desaparecen asignaturas como la educación de ciudadanía, se reducen horas en filosofía, en artes plásticas, en música, se refuerzan otras, en matemáticas, en mi asignatura se refuerza. Eso no me hace estar a favor de la ley, por supuesto. Y después, otra cosa importante, se hace evaluable la religión y se da cobertura legal a la subvención a centros concertados donde se segrega por sexo. Con la LOE en vigor, esto es ilegal y hay sentencias en un tribunal que así lo han manifestado. Ahora se le da cobertura legal a esa subvención a centros concertados donde hay una segregación de sexo. Sí, podríamos decir, yo al menos lo pienso así, que es una especie de contrarreforma educativa.
Bueno, en este contexto, vamos a ver educación y para ello tenemos un invitado de lujo, Antón Costa, un gallego gaditano, una combinación me parece fantástica, con un currículum extraordinario. Simplemente voy a hacer un corto resumen. Se doctoró por la Universidad de Salamanca sobre la historia de la tesis sobre la historia de la escuela primaria en Galicia de 1900 a 1986, fundador de los movimientos de renovación pedagógica Nova Escola Galega en 1963, miembro del Seminario de Estudios Galegos, al que representa en el Consejo Escolar de Galicia, uno de los promotores de la revista pedagógica Rodada, la revista Galega de Educación, presidente de la Acción Española de Educación, actual profesor de Política Educativa e Historia de Educación en la Facultad de Ciencias de Educación de Santiago de Compostela. Tiene enormes publicaciones, de cantidad de publicaciones, entre las que destacaríamos Historia de la Educación y la Cultura en Galicia, por la que recibió varios premios en el año 2004-2005, como la demandada libre del mejor libro en galego, Rosa Gallega, de investigación crítica de Galicia, fue también director de IFE, de la facultad, tiene diversas instancias en universidades extranjeras, en Brasil, en Portugal, y me acaba de contar que acaba de publicar recientemente un libro con profesores de Brasil y Portugal sobre turismo. Bueno, pues bienvenido a Ateneo. Muchas gracias. Muchas gracias. Buenas tardes a todas y a todos ustedes. Estou un pouco asustado. Non é pose, sino que, en fin, diante do público, en parte afortunadamente tamén reconocido, pois efectivamente un poquinho máis asustado ainda. Ocorre que, como me decía a Salvador García Bodaño e Antonio en el momento antes de empezar, ¿no? Tanto encantó, efectivamente, profesor de la Universidad de Santiago e, en fin, ciudadano, por lo menos en días laborables da semana, aquí non estou seguro se os venres, pero os outros días normalmente sí, pero fago, así como en outros momentos, facía máis vida social, sociopolítica, sociocultural na cidade. Agora moitas veces o meu despacho é un taller de operacións, o teléfono e internet, en fin, resolven cuestións directamente académicas, como é normal, pero, en fin, a comprensión de rectores e os rectores aquí presentes, pois conseguir a Escola Galega, que, en fin, traballo pola educación neste país, non? Foi desde aí, un pouco nesa circunstancia, cando, en fin, debe ser en xaneiro, que a profesora Pires Sampedro me dá unha chamada e dice: oi, en fin, os directivos do Ateneo ten interese que ti podes falar, e en aquel momento, ademais, estaba moi todavía, hoxe todavía, claro, igualmente, non? En debate as cuestión da LOMCE, e queríamos, en fin, que tú puderas, me digo, bueno, de acordo, pero probablemente non da LOMCE, pero probablemente quero aproveitar para alguna cousa máis. Por eso o título a nosa educación un programa de acción, a nosa educación e a LOMCE tamén, pero son máis cousas, non? E, para abrir, non para máis, o mellor, ten moitas cousas para facer e tal, hasta que, bueno, non se vai collendo no ritmo ese endiablado que temos neste momento na vida universitaria e as láteres, hasta que te encontras de bruces con que, oi, tens que despachar esta cuestión e, en fin, un fin de semana, non? Ainda que, efectivamente, moitos elementos están na cabeza e o que se trata é de ordenarlos e, en fin. O certo é que sin querer facer aquí ningún elemento de inmodestia ni de comparanza, pero quero falar sobre todo, damos de falar en un momento tamén, que Antonio acaba de falar, e ben, eu imaginaría debaixo todos esos elementos valorativos, non? Quero falar de, bueno, dentro de un ano, non ainda que ahora mismo temos unha tarefa democrática inmediata, que a ver que vai pasar, non? Os concellos democráticos, non? E posicións que cada quen de nós legitimamente pode ir adoptando e as decisións, en fin, que pasará, non? Veremos despois
estaremos atentos, ¿no?, á pantalla, ¿no? Bueno, pero dentro de un ano estamos nas autonómicas. E tamén, que pasará? Volverá a gobernar o PP. Non o que xa, particularmente, non sei. Pero hai que razonarlo, hai que decirlo. E, bueno, que outro escenario é posible? Por eso, algunos dos indicadores, os que aparecen aí, ¿no?, algunos dos interrogantes, que é un pouco o recorrido que eu quero facer, ¿no? Eu, de certo modo, casi prefería, é posible pasar ali, porque, sendo, probablemente, irei comentando algún aspecto, pero casi prefería leerles a ustedes un texto, ainda que con frecuencia, en fin, falo directamente, pero polo tipo de cousas que quero señalar nesta ocasión, pues prefería ter este texto escrito, ¿no? Que comenzou con iso que titulo unha paréntese breve alrededor da 11, ¿no?, porque parece que estaba no cambieiro e volve a estar estes días, entre outras cousas, porque estamos a punto de que os estudantes de terceiro de primaria teñan que realizar un examen. Sí, bueno, teñan que realizar un examen controvertido, naturalmente controvertido, e eu creo que é inapropiado nestes momentos. Inapropiado, non que eu particularmente me negue como non se nega o conxunto dos ensinantes neste momento a esa prova que xa estaba establecida pola LOE, que se estaba celebrando xa a partir de cuarto de primaria e con resultados conhecidos no ámbito de cada centro, ¿no? Aquí é unha prova individualizada e con elementos individualizados que poden quedar no estudiante do alumno. Tampouco quería por que ser malo, pero que ocorre nestes momentos é que está establecida a unha extraordinaria, amplia, profunda desconfianza entre a ciudadanía, o sector notable desta ciudadanía, claro é, e o Ministerio de Educación, en fin, o grupo parlamentario que lle dá o seu suporte ao Partido Popular nas cuestións de política educativa, ¿no? Alrededor da 11, e antes de chegar estrictamente a ese punto, eu escribía o primeiro que debo sinalar é que, e porque hai que falar tamén un pacto de educación, o primeiro que quero marcar é que temos menos leis de educación do que vulgarmente se di. Parecería que, deixando aparte a Lei Xeral de Educación de 1970, pasaríamos ca LODE de 1985, falaríamos da LOESE en 1981, falaríamos da LOCSE no 90, falaríamos da LOPACFE no 95, da LOCE no 2002, da LOE no 2006 e da LONCE. Parece que é unha caída cada pouco tempo de unha lei orgánica de educación. Hai que ver, en todo caso, que hai dúas delas que prácticamente non tiveron ningún vigor político, e hai que decir tamén que hai o escenario da LODE é diferente do que significou reordenar estructuralmente, curricularmente o sistema educativo, e hai que sinalar entón desde esta perspectiva que estaríamos falando da LOCSE 1990, da LOE 2006 e da LONCE agora mesmo, né? Bueno, eso reduce a intensidade, o número de leis. Estaríamos ante tres instrumentos de lei orgánica que son os que regulan a problemática de ordenación do sistema educativo. Con esos tres, e cambia de decir tres a decir sete, é dicir, como a veces nos medios de comunicación se quere sinalar. E estaríamos, si facemos unha valoración, e eu fago unha valoración deficiente e negativa da LONCE, eu estaría en disposición, claro, de optar por un novo instrumento, por unha nova lei orgánica de educación, que así sería a cuarta,
fin, a partir de un par de anos, probablemente. Antes deso, unha referencia quero realizar tamén os informes PISA. Os informes PISA sobre os que se verte moita literatura. É indudable que hai unha porcentaxe de fracaso escolar ao redor da ESO que non nos merecemos. É indudable que hai que reducir as taxas de abandono escolar posterior entre os 18 e os 24 anos. É indudable tamén que os datos que ofrecen os últimos informes PISA son menos malos, son bastante menos malos do que con frecuencia se dá a entender a través dos medios de comunicación para o conjunto do sistema educativo español. Hai 8 días que escribía Pedro Rubalcaba, escribía un texto página del País, decía, ademais non son datos estadísticamente significativos, e ponía isto de manifesto con criterio científico, efectivamente. É certo que, observando a competencias lingüísticas, matemáticas, científicas do alumnado español, masculino e femenino de 15 anos, no conxunto de toda España, estamos un algo por debaixo da media da OCDE. É certo que nos gustaría estar por encima, pero é certo que eso non é, como decía, estadísticamente significativo, que estaríamos nunha banda media central, que en vista de facer unha valoración catastrófica do sistema educativo español. Se entramos un pouco máis profundo, observaremos como o comportamento das distintas comunidades noutro tempo, regións españolas é diferente. En certo modo hai unha España norte e hai unha España sur. Eso quere decir que a España norte e a España sur, a pesar de que encontraríamos a España sur ao goberno do Partido Socialista Obrero Español un pouco máis estables, o asunto interrúmpese en Extremadura un pouco, interrúmpese en Valencia, en fin, caería en Murcia. Bueno, o que hai que sinalar tamén é que hai algunhas constancias históricas que están influindo todavía sobre o presente. Debemos ser conscientes de que os cambios resultado de indicadores de gran alcance sociolóxico para todo o conxunto español, os cambios son lentos. Máis lentos dos que a poboación querería, máis lentos inmediatamente a través dos medios de comunicación, os estados de opinión, máis lentos do que os responsables políticos tamén quererían. Con isto quero decir que nos vamos a hacer reformas, que nos vamos a hacer diagnósticos e análisis e unha toma de medidas moi serias que comuniquen a que nos encontremos non nunha posición central, sino nunha posición superior. Claro, as cousas non se modifican de un día para outro. Temos un exemplo, o exemplo de Finlandia. E ustedes, os profesores e as profesoras de Finlandia foron alumnos de expediente Nobel para entrar. Foron alumnos que aos que tiveron unha entrevista e tiveron un criterio avaliativo sobre as súas condicións de sociabilidade, a súa formación cultural. Quer decir que hai unha preparación e unhas condicións de ingreso que non son as que se deron ou as que se dan entre nós no Estado español. Isto é, tamén habería que reformar aspectos que tienen moito que ver con a formación do profesorado actualmente. Avanzamos con respecto a situacións anteriores, pero probablemente todavía non chegamos ao fin. Todavía temos que modificar aspectos moi serios nos planes de estudios e tamén no acceso de alumnos ás titulacións de formación de profesorado. En fin, outro tipo de elementos. Pero, queres decir que son condicionantes que influen tamén no rendimento escolar, na motivación do profesorado, en fin, tantos e tantos elementos.
Quero sinalar isto porque moitas veces donde o Ministerio de Educación actual ponse encima da mesa PISA a estos efectos. E, bueno, parece que me conven estes argumentos para poner en marcha unha LOMCE, non? Pero estes argumentos estaban tamén cando Ángel Gabilondo intentou chegar a un pacto de educación, non? Pacto de educación que o grupo político que actualmente goberna finalmente non quixo firmar, en orden a isto que agora mismo está sucedendo, non? E con isto quero decir, necesitamos un pacto nacional, un pacto español de educación. Probablemente sí, ou con certeza sí. Donde está a vontade ou a falta de vontade política para realizarlo? Nas cuestións que parecen de gran calado e de gran importancia. O sistema educativo español entre un 30, unha banda de 30-35% dos seus recursos, dos seus equipamentos, dos centros educativos de iniciativa privada. É un peso absolutamente grande a efectos do pacto de momento probablemente de unha porcentaxe probablemente un momento negativo. Reivindicar unha laicidade para o Estado, unha laicidade para o Estado que significa, entre outras cousas, que hai que ir a unha revisión do actual concordato coa Santa Sede. É outra cuestión que está interferindo no pacto. Outra cuestión, queremos unha sociedade democrática que se decide unha sociedade inclusiva e plural. Definir os términos do que significa unha sociedade inclusiva, definir os términos do que significa unha sociedade plural non é fácil, non é doado, é unha operación intensamente democrática. Aí están algúns dos mundos que poden estar dificultando nestes momentos un pacto estatal de educación que creo que sería desexable. Eu particularmente teño sido, en canto que dunha parte profesor tamén, ainda que en menor medida de cuestión de política educativa, pero tamén como cidadán, como saben moitos de vostedes, como militante cultural, como militante político en moitas ocasións. Entón, de aí, en función de que a educación é un ben que ademais conduce a finalidade sobre un modelo de sociedade, eu teña sido renuente, teño escrito bastante renuente, hoxe sería un pouco máis proclive a un pacto para estabilizar algo máis o sistema educativo. Pero comprendo e non quero agochar as dificultades. Se ponen encima estas 4 ou 5 pezas que resultan todavía moi problemáticas ás grandes sensibilidades políticas existentes ou as máis expresas sensibilidades políticas presentes no Estado español. Inclúe tamén o feito das comunidades históricas, como vemos dito deste modo. A LOMCE, volvo a LOMCE, con énfase na libertade de elección do centro escolar por parte das familias e nas avaliacións estandarizadas, cuestión que nunca conforme con ela. Como control de calidade significa, a LOMCE significa un gran retroceso en algúns aspectos, mesmo en relación á Lei Xeral de Educación de 1970. Como se decía en un momento, separa os estudantes en vías académicas divergentes e escasamente conectadas entre sí, recupera as antigas reválidas, recupera a doble titulación a fin da educación obligatoria, recentraliza o currículum escolar, xerarquiza materias, asignaturiza o coñecemento, cerra o currículum,
reforza os sectores defensores do ensino privado, reduce e lamina aspectos de construcción da identidade cultural e lingüística galega neste caso, desvaloriza as ciencias sociales, as artes, as humanidades, elimina o carácter de servizo público da educación, reduce a participación educativa do profesorado nos consellos escolares, das familias, das administracións municipais na programación da FP e dos seus representantes nos consellos escolares concertados. Son un cúmulo importante de aspectos que para nada estaban na LOE. Eu estaba bastante de acordo con ele. E probablemente desde unha posición máis ortodoxamente de esquerdas, a LOE do Partido Socialista de Español que recibiu críticas notables. Debo decir que sí. Pero eu entendí que no fondo estaba aí o pacto. Estaba aí o pacto. Pacto incluía tamén a educación para a ciudadanía e os dereitos humanos. Forma parte un pouco da construcción da sociedade laica e da sociedade plural. E foi un dos elementos que suscitou máis rechazo desde a Conferencia Episcopal como as asociacións de pais e nais de centros concertados, etc. Non avanzaremos nunha cidadanía democrática, nunha cidadanía para unha sociedade aberta ao mundo, coa LOMCE. Poderemos avanzar máis nesa outra perspectiva que permite construir unidades de aprendizaxe, que permite rebaixar os controles burocráticos, que permite e que fai e que exixe a responsabilidade da actuación dos ensinantes, e toda outra serie de medidas que incluen tamén o que respiran as comunidades autónomas que necesitan respirar. Nesa outra perspectiva é onde necesariamente teremos que ir de novo, espero. De todas modos, dito isto, e porque probablemente é unha peza que se vai xogar en eleccións xerais entre todos e entre todo o escenario español. A partir de aquí, eu querería centrarme no escenario galego, un pouco a contrafío de que estamos agora mesmo nas municipais, a contrafío, en fin, de que mañán, en fin, no medio de comunicación calquera estará presente a 11 pela cuestión da avaliación do terceiro. Quero un pouco como replegar velas e mirarnos un pouco cara a nós como cidadáns da comunidade autónoma de Galicia. Non direi ni un Estado, ni unha independencia, ni nada disso. Quero lhes falar de como e con que criterios procedemos no goberno e deseño da nosa educación en Galicia. O balance e a valoración do presente vista de ser positivo. Non quero dicir que o sistema educativo en Galicia sexa malo, pois non o é. Pero tampouco é o que desexablemente habería de ser. E non o digo en termos utópicos, senón atendendo sobre todo ao que permite e posibilita o marco constitucional e estatutario no que nos movemos. Direilles, falo de unha posición na que eu mismo tamén estou políticamente educado, diríamos, unha posición progresista e de esquerdas, ou unha posición nacionalista galeguista, un pouco desde aí, desde onde tamén como militante de Nova Escola Galega, desde onde quero falar a partir deste momento en particular. Desde aquí, eu quero dicir que no seu día acreditei na potencialidade do Estatuto de Autonomía de 1981, unha peza aínda necesaria da nosa convivencia social, por máis que eu desexo a revisión de tal marco político no escenario da necesaria ou conveniente revisión constitucional cara a un marco federal político que dé maiores capacidades a Galicia como suxeito político. Creo que Galicia está en proceso, pode ser un suxeito político, pero tamén considero que a batalla inmediata é pasa
través do Estatuto de Autonomía e do que constitucionalmente e estatutariamente é posible facer desde aí e levar a fondo. É dicir, que creo que hasta aquí non se realizou, ou creo que hasta aquí hai pezas que non se moveron como deberán ser movidas. Desde estas coordenadas aprecio nun balance rápido os seguintes límites do noso desenvolvemento educativo. Hai elementos situados no mesmo nacemento da autonomía política na educación que son deficientes. Falamos dun pasado de hai máis de 30 anos, pero que todavía nos marcan o presente. En 1981 nació un goberno autonómicos e autonomistas. Xa non se acordarán ustedes, eu casi tampouco, eu non tampouco. O primeiro conselleiro preautonómico de educación era unha persona que destacaba por ter sido alcalde desde o falanxismo dunha población a Costa da Morte. E de repente este é o primeiro conselleiro autonómico de educación. E a continuación seguiron, en fin, outras persoas, sin entrar na vontade ni na calidade das persoas, pero persoas que non tiñan cultura, nin no campo pedagóxico, no campo da política educativa, nin tampouco educación autonómica e unha interiorización de que temos que construir un país novo. Esta circunstancia que se traslada inmediatamente á composición dos órganos de xestión e administración da Consellería de Cultura, da Consellería de Educación en particular, vai a influir en todos nós, en como observamos ese territorio que debería ser noso responsable, noso moi consciente do que facer. Deste modo, faltou ambición e impulso, faltou proxecto político, as respostas de xestión e administración sempre máis limitadas do que era posible. Nos situamos tradicionalmente en dependencia da administración central, máis alá do que son as competencias compartidas, máis alá do que é o que son competencias que o Estado se reserva. Arrastres, esta expresión coloquial, deficientemente se construiu o staff técnico que se necesita para construir o sistema educativo dun país, formando parte do Estado español, formando parte do sistema educativo español. Construcción deficiente, como eu dixen, do aparato administrativo, servicio de inspección deficiente, comportamento burocrático, non reflexivo nin participativo. E ao longo da... Iso é de entrada, iso é os 4 ou 5 primeiros anos que asentan unha administración autonómica de educación, probablemente parte de criterios máis globales da administración autonómica, e que dá un resultado e dá unha herdanza que se vai trasladando nas décadas negativa e deficiente. Os impulsos de corrección precarios máis ben esporádicos ata o presente. De modo que iso é a parte do goberno. E a outra parte, os sectores que estivemos na oposición, digámoslo así, aquí sabemos de que falamos moitas persoas, non? Pois eu creo que houve tradicionalmente, probablemente con seguridade sigue habendo insuficiencia e falta de construcción de proxectos alternativos por parte das forzas parlamentarias de oposición. Carencia de posta en común e de transversalidade entre os sectores políticos, sindicais e sociais con aspiración do goberno da comunidade autónoma. Ou ben, por deixar que outros marquen a axenda das nosas aspiracións e responsabilidades, ou ben por pensar con distanciamento e menos valoración con respecto ao marco autonómico no que nos movemos. Isto é unha problemática que arrastramos en 3 décadas e que sigue presente a día de hoxe. Quero marcar tamén, como dentro desas limitacións, dese balance sobre o presente e os seus límites, a limitar a asunción social de que goza a idea de que os galegos como cidadanía somos suxeito histórico e político, nós colectivamente, en primeira instancia, que debemos definir o noso presente e o noso futuro. Unha reflexión que apenas practicamos. Entro nese punto obstáculos e dificultades do presente. Obstáculos e dificultades para construir e desenvolver un proxecto de política educativa coherente, pensado desde Galicia,
articulado, asumido socialmente e como horizonte, poderíamos falar de algúns relevantes obstáculos e dificultades. A reducción foi o primeiro obstáculo de dificultade no presente, a reducción da enerxía vital colectiva que se deriva tanto da nosa encollida demografía, a propia demografía marca unha demografía que nos vai limitando, está marcando a reducción da enerxía vital colectiva, que logo, se a isto le temos que sumar a dramática emigración de tantos mozos e mozas a outros lugares, a outras nacións, a outros estados, a causa da extrema precarización do mercado laboral, non? A unha formación, ademais, unha poboación altamente formada e capacitada, non? Está quitando enerxías. Para mí, ese é un obstáculo, unha dificultade grave do presente e deste país. Outra dificultade, a perda da fortaleza simbólica e real do que implica o público. O que se traslada a desconfianza ou desconsideración con respecto a pensar colectivamente. Pensar colectivamente é algo que se intentou facer por parte da xente nosa ao redor do 15M. Está ben, pero ademais pensar colectivamente, falar do público, que é algo que hai que asentar, hai que soster no tempo, coa articulación de plataformas, de redes, de asociacións ou de partidos políticos que estabilicen os impulsos e as enerxías, depurándolas e facéndolas parte de amplos tecidos. Os impulsos estabilizados, depurados e construir sobre eles. Esa é outra limitación que se observa na poboación xove. Non direi que os maiores esteñan xa vacunados, pero miramos para a xuventude, para a renovación desta sociedade do noso planeta. Outro obstáculo, a burocratización. A burocratización impedido normalmente a administración, o legalismo, porque todo enchaupa o funcionamento dos instrumentos da administración pública. Certo, non podemos esquecer, dixe a veces que a democracia ten algo de aburrida, a democracia política, claro, porque é o cumprimento de reglas e iso é garantía de respeto aos dereitos de todos. Isto ten elementos de certeza, mas tamén é certo que en tantas ocasións o uso burocrático dos instrumentos e mediacións públicas é defensivo del resorto do poder, bloquea a transformación social. Escribindo isto, desde o meu ámbito universitario non pode estar atento non podemos o que é a axenda do Conselleiro de Educación, do actual, do anterior, da Conselleira anterior, do Conselleiro anterior, etc. Pero máis ben a impresión de que San Caetano é un castelo. Traballos de oficina, os traballos de pilotaxe levan moitas horas, claro, xa se sabe, e reunirse con equipos técnicos, pero hai que ir ao encontro das AMPAs, hai que ir ao encontro dos profesores, hai que ir ao encontro da sociedade, non nos ámbitos formales para a foto, para o día da inauguración, probablemente sería tamén, pero en tantas outras circunstancias en que hai que traballar, en que hai que debatir, en que hai que reflexionar, en que hai que encontrarse, en que hai que buscar e construir consensos. Iso é algo que se está esperando, iso é algo que son actividades e desempeños inéditos en 30 e tantos anos que levamos de autonomía, en xeral. Non quero dicir que non haxa excepcións, pero hai que reducir a carga legalista e burocrática do que é a administración. Hai un obstáculo, temos obstáculos entre nós mesmos. Escribo, un gran obstáculo é a interiorización por considerables sectores sociais de que o uso e promoción da lingua galega, un ben patrimonial e colectivo efectivamente ameazado en canto ao seu futuro,
non obriga, está interiorizado que é algo que non obriga ética e políticamente como deber cívico en función da liberdade individual. O non pensar e actuar sobre isto elimina resortes ligados a ter que pensar e actuar con sentido cívico e colectivo. Despreocuparse de esa cuestión conleva a despreocupación ou a anulación de outros aspectos sobre a nosa vida colectiva e sobre si colectivamente somos suxeito histórico, se non somos galegos e as galegas, que vai ser? Digo, estes os estudantes cando renuentemente xa están enchoupados da lingua castelana non é derecho, tal. Pensas con algún criterio colectivo, debe formar parte un pouco esta lingua como un exponente, entre outros elementos. É tamén un obstáculo de dificultade a escasísima transversalidade existente entre as distintas forzas políticas parlamentarias actuais. Mais alá das perspectivas programáticas de cada forza política, máis alá dos seus obxectivos e da súa libertade de intervención social democrática, como distintas experiencias veñen patentizando, máis alá dos puntos de cada quen, hai elementos bastantes ou elementos de coincidencia obxectiva, por lo menos entre o PSOE e o Bloque. E se hai que construir. Si hai elementos de coincidencia e si queremos construir un futuro para o país, non se pode esperar a resultados electorales. Hai que construir a transversalidade entre esas forzas e outros posibles sectores. Se o mapa electoral, en fin, e o mapa está a mudar, pero, en fin, pensando desde os fíos que hoxe son máis claros, a base de coincidencias, esa base obxectiva debería ser tomada en consideración para xerar posicións programáticas concordes e relacións humanas de confianza suficiente entre actores distintos, sostidas no diálogo, na comunicación e nas relacións informais, porque se necesita transversalidade e posicións unitarias construídas con suficiente consciencia e solidez. No 2005, acordan ustedes, chegouse un goberno bipartito sin que se deran, desde o meu punto de vista, esas circunstancias. E o non darse esas circunstancias, os períodos electorales de 4 anos, 3 anos e medio, son moi breves. Os conflictos que se suscitan son moitos. Os retos e as forzas de oposición tamén son moi sólidas, de modo que con antelación hai que construir esas outras bases, ese outro tecido. Poderán vir tempos mellores? Poderán vir tempos mellores? É unha boa pregunta. É unha boa pregunta para todos nós, non? É unha pregunta para, probablemente, en moitas ocasións, decir, difícil. Xa non creo. Pero eu sempre direi, de momento digo, non hai nada peor que un educador desesperanzado. De modo de maneira que, miren ustedes, como digo, o campo pedagóxico e que creo que o vivo con unha certa dimensión educadora, sempre que, de momento, afortunadamente, sempre grande esperanza de que poida ser, de que poderán vir tempo mellor, pero non veñen construímos esos tempos mellores. Necesitamos pensar en como queremos que sexa a sociedade galega, a nosa cultura. Necesitamos pensar nos contidos de aprendizaxe, nos aspectos curriculares, isto desde o ámbito educativo. Necesitamos pensar no profesorado a formar, nos recursos a implementar, en que significa calidade dos procesos de ensino-aprendizaxe. Necesitamos pensar nos instrumentos de traballo, na participación social democrática, en como atender á calidade, á equidade e á diversidade. Necesitamos pensar na organización das institucións escolares. Necesitamos pensar que significa a avaliación de todo o sistema educativo. E pensar con eses traballos previos.
esos traballos previos que eu digo, é chegar cos deberes feitos ás eleccións autonómicas. Se non chegamos cos deberes feitos ás eleccións autonómicas, creo que non hai esa posibilidade. Que educación queremos? Non o direi eu nesta ocasión nas miñas palabras, vou non decir en palabras que eu diría en poucos días, en máis de 15 días, de un terapeuta educador americano xa en 1951. Non é todo, pero é bastante. Que educación queremos? Escribía ele, e pareceme ben atinado. Dice, axudar aos alumnos a converterse en individuos que sexan capaces de ter iniciativas propias para a acción e ser responsables das súas accións. Que sexan capaces dunha dirección e autodirección inteligente. Que aprendan críticamente con capacidade de avaliar as contribucións que fan os demais. Que adquiran coñecementos relevantes para a resolución de problemas. Que fundamentalmente sexan capaces de adaptarse flexible e inteligentemente a situacións problemáticas novas. Que internalicen, que interioricen unha modalidade adaptativa de aproximación aos problemas, utilizando toda a experiencia pertinente dun modo libre e creador. Que sexan capaces de cooperar eficazmente cos demais nestas diversas actividades. Que traballen non para obter a aprobación dos demais, senón en termos dos seus propios obxectivos socializados. Isto léese 2 minutos. Pensar en como reconstruir aspectos do currículo que nos están pedindo, ¿no? Que non se debe, que debemos non proceder á asignaturización, a ir ás asignaturas, sino a pensar de un modo máis global aquilo que, como saben ustedes, neste momento os colexios jesuítas en Cataluña están tratando de intentar nesta dirección. Isto que debemos pensar moito, a isto debemos ser convocados, a isto debemos ser convocados. Claro, isto, pensar e reordenar aspectos do currículo cultural, científico, técnico, estético, preprofesional, moito que pensar. Son moitas horas de traballo, moitas horas de reflexión, moitas horas de construir redes, de construir materiales didácticos. É toda unha empresa colectiva. Podemos facer. Aquí está unha dimensión individual das persoas, a educación que queremos. Hai unha dimensión colectiva, claro, inmediatamente, non? Unha educación que sexa un factor activo para o desenvolvemento e a participación social activa das persoas na organización política, económica e social de Galicia. O que aconsella pensar tamén en políticas e obxectivos para Galicia, no conxunto. E pensar na inserción internacional de Galicia. Non estamos só no mundo, nunca estivemos, e menos agora. E non podemos tener absolutamente ningún alcance. O mundo é absolutamente aberto. Temos que xenerar as nosas enerxías, a nosa creatividade, o noso ser, como ser célula, como ser célula do mundo. E efectivamente, o dominio, ademais dos dominios instrumentales ordinarios do ensino, ademais de todo o saber cultural e técnico relacionado non cas novas tecnologías, ademais de todo eso, claro, a formación lingüística para calquera é clave, para os galegos tamén é clave, non? Quere decir que unha preferencia neste mundo no que vivimos polo dominio, pelas altas competencias da lingua inglesa é importante, non para sustituir a lingua galega, non son a tontería, non? Porque a veces dá a impresión que sería para sustituir a lingua galega, non? Non sabe se é español ou castelán, pero a lingua galega sí, soberana tontería. Nós ademais temos unha posibilidade, temos unha segunda lingua oral internacional, portuguesa. E esa segunda lingua estranxeira é sempre formar parte do conxunto do sistema educativo galego.
Cales son as nosas potencialidades tamén, porque ten que ver co mundo económico, e nós temos aí unhas potencialidades que a historia, o presente, nos coloca nesas circunstancias, non podemos despreciar. Ao contrario, debemos aproveitar esas circunstancias e nos abrirá un mundo de posibilidades nunha sociedade en que hai elementos de competencia económica e de todo tipo, mercado laboral, etc. Bueno, eso debe estar moi presente. Vou terminando, moi breve xa. Retos de futuro. Construir o futuro significa ter un proxecto xeral ao servicio do desenvolvemento educativo en Galicia, digo, no marco legal hoxe existente. Si no tránsito da historia, nas loitas democráticas, alcanzamos, a unha España federal, pero eu construiría un programa no escenario ao máximo de posibilidades, sin medo, sin vergonha. A veces nos atenaza esta cuestión. Un proxecto xeral que creo que debe estar asentado en varios principios xerais. A educación é prioridade política, é unha das áreas de prioridade política de un goberno autonómico. Direi máis, a educación é un asunto, como asunto público de todos, debe ser obxeto de acordo político social. Acordo máximo, non sei se hai acordo universal, pero acordo máximo. Quen goberna debe suscitar adhesións. Se non todas, un respaldo suficiente de adhesións. As adhesións son políticas, son empresariales, son comunicativas, son de moitos aspectos. Algo que saben moi ben os cataláns, non estamos aquí para imitar aos cataláns, pero algunos aspectos de que tamén creo que podemos priorizar, tomar nota cando menos. Construen procesos de ancha base social, construen procesos delongados no tempo, con fases que levan anos, que arracinan sectores, que van incorporando. Esta provincia, desgraciadamente, nós sabemos moi pouco. É certo que nós temos menos recursos que ten a sociedade catalana para ese mismo proceso de articulación sostida no tempo, de rede, de influencias, etc. Pero cos vínculos que temos debemos intentarlo bastante máis do que o intentamos. E traballar con posicións máis estratégicas. Creo que construir esa nosa educación significa tamén dar centralidade ás institucións públicas. Dar centralidade ás institucións públicas e ao ensino público, nos niveles non universitarios e nos niveles universitarios. Non estou entrando na cuestión universitaria neste caso, para que non centralidade. Non podemos ver, é un pouco absurdo ver conselleiros neste caso de educación que ante o ensino privado que quiera, cada uno, unha posición inerme, creando a centralidade para a construción dunha sociedade democrática que está no ensino público, e iso hai que exercer. Acá non quere decir montar conflitos, acá non quere decir dar función de represión, non se pode, non se debe. Hai sempre un establecemento xurídico que é necesariamente respetable,
eso non elimina que o conselleiro, os responsables políticos, en fin, que e está para o que está para o que está na defensa do público. A política educativa debe ser orientada por principios, por objetivos estratégicos e debe definir áreas prioritarias de intervención. O dereito á educación de todos e todas as persoas significa o desenvolvemento e a formación global de todos, personalmente, socialmente, cultural, científica, técnica e no plano práctico, en condicións de igualdade de oportunidades. E isto responsabiliza os poderes públicos en canto á promoción das condicións precisas para o desenvolvemento do proceso educativo, con atención particular ás persoas e grupos máis desfavorecidos, tanto en recursos materiais como culturais, e tamén responsabiliza as autoridades públicas en canto á corrección das asimetrías sociais. Isto é complicado. Nada é fácil, e as persoas que están aquí na sala que tiveron responsabilidade ou teñen responsabilidade de dirección e de goberno de institucións saben como a complexidade que ten que necesita un desgaste, un gasto de enerxías enorme, non? A isto me refiro cando digo pilotar e xestionar un sistema educativo como o galego é unha operación complexa. Complexidade administrativa no día a día, unha maior complexidade que pensamos que compre realizar un diagnóstico analítico certo que poida ser compartido, unha complexidade que se deriva da xestión estratégica que implica o desenvolvemento de procesos de información e de comunicación a fin de aumentar a visibilidade social e democrática do sistema. Hai que sair da consellería das oficinas, hai que debater, hai que escoitar, hai que tomar nota, hai que crear comisións, incorporar, situarse próximo, hai que xerar instrumentos técnicos ambiciosos, por exemplo, a disponibilidade pública é transparente e áxil de estadísticas, por exemplo, un Instituto Galego de Innovación Curricular e de Avaliación Educativa, por exemplo, unha axencia de planificación de equipamentos con capacidade prospectiva. Hai que priorizar accións de programación e de desenvolvemento operativo. Hai que incorporar ao profesorado e ao tecido social de modo dinámico e desburocratizado, activando a escoita e a proposición a través de distintas instancias convergentes no Consello Escolar de Galicia, nun Consello Escolar de Galicia vivo, nun morro, como está actualmente. É máis vivo do que estivo tamén no goberno partido. Pero, eu xa afirmaba frente á situación actual. A participación, a inclusión e a incorporación social. A participación, a inclusión e a incorporación social son a clave para eliminar a normal distancia entre os cidadáns e a administración, para facilitar a consciencia do que se realiza desde a administración e dos seus ritmos, que son de xestión administrativa, económica e mesmo política, unha xestión que constantemente exixe a corrección xurídica, igualmente laboriosa, e todo consome tempo que con frecuencia resulta contradictorio coas demandas sociais e coas súas urxencias, dando lugar en ocasións a estados de impaciencia que é oportuno superar. Desde aquí poderemos eliminar e reducir a desconfianza e a desilusión, transformándoas en sentido contrario. Trazar razonables metas de futuro, xerar horizontes desexables para obxectivos definidos, realizar un esforzo sostivo de organización e de programación, formular compromisos expresos no impacto galego pola educación e promover unha lei galega de educación. Tamén é posible, pero con esos requisitos, con esos elementos, de nada vale estar exigindo agora unha lei galega de educación. É todo un proceso, é casi a parte final, un punto a seguir, en todo caso, de un proceso complexo, un proceso vivo, un proceso agregativo, un proceso que nos incorpore, sen dúvida, a todos os que estamos aquí, e moitos galegos e galegos presentes en toda a sociedade galega. Probablemente, isto que eu les traio sexa bastante para esta tarde. Quixen falar de que
efectivamente, hai moitos rasgos negativos da LOMCE, pero non quixen que nos quedáramos aí, porque sabemos, porque probablemente moitos e moitas aquí presentes o compartimos. Quixen aproveitar esta ocasión para, fundamentalmente, ademais de comentarles a vostedes algunhas das reflexións que eu me fago como cidadán sobre que non estamos facendo, que deberíamos facer e que podemos facer, e tamén unha chamada ás organizacións políticas a que asuman a responsabilidade do tempo e das condicións do presente, e desde aí nos podamos preparar colectivamente para que podamos dar un salto que non sexa reversible inmediatamente, un salto ao progreso, un salto a Galicia, un salto á cultura do país, un salto á democracia e á inclusión. Moitas gracias.